Nadal xa, que ben, estou emocionadísima con Nadal. Mira que emocionada estou. Ai, Dios mío. Se María Carey me vira agora mesmo, ojalá, diría, bueno, que pouco espírito navideño. Pois sí, pero all I want for Christmas is Patreon. Is los denaros. Eso é o que máis want for Christmas. Queremos os membros desta maravillosa equipa, que de feito estamos todos aquí. Sí. Ai, que ben. Eu sempre quixen facer este programa na que estiveramos toda a equipa, verdad? Que fixo falta madrugar, ter aquí ollos de toupa, pero aquí estamos. Aí está, non pasa nada, non hai nada que non arregle. Un corrector é un bon couturing desos que se fan en Instagram, porque a mí non sabe, mira, falábamos antes, non, de que vídeos que te saen en TikTok, pois os de facer cousas de do it yourself en tu cara. Eso é que me sabe a mí, porme guapa. Bueno, cousiñas, como estás? Pois son o Grinch. Moita luz, moita xente, agóbiame con todo, non son capaz de xestionar o tema escribir a carta ao palpador, esas movidas, no, son o Grinch, tía. Ai. E tú, pois, o mellor, menos mal que hai aquí outra xente hoxe, para compensar. Por qué? Hoxe estamos super ben rodeados. Ai, que ben, que estamos en familia. É a miña cousa que máis me gusta da Navidad, estar ca familia non, pero cos meus amigos sí. Yo lo siento, abuela, si me estás escuchando en algún momento. Contigo sí que estoy bien. Pois nada, presentamos. Veña, ¿Sí? procede, Pois mira, procede. aquí, a miña dereita está Conchi Pérez. Ai, que tal, como estades? Eu non son Grinch, nin eu, na maravilla. A ti gustache? Bueno, eu adapto-me a todo, o que me traiga. Ai, que ben. E depende do ano, sorpresa. Que me tocará hoy? Ainda non o sei, venga, vamos alá. Ainda non sei nin como vou facer no Nadal, Ai, bueno, non teño nin idea. Ai, Dios, Non teño nin idea. que Cristo, Xa se verá o que sexa. Estou aquí facendo como movimentos raros, pero porque agora temos aí uns supercascos, bueno, cáeseme. Claro. E aquí a nosa esquerda está Iván Olmos. Que tal, como estades? Eu son bastante Grinch tamén, a verdade que trouxestes aquí a unha mesa pouco hater con Nadal, pero Pouco pero conversada. bueno. Sí, no, a ver, teño bons recordos do Nadal, pero agora mesmo importame tres carallas, a ver. Bueno, está ben, eu Se creo vos que vale como resumo. igual é que cada vez que medramos, pois o Nadal fais un poquinho máis complexo, non? Pode ser. Pode Bueno, gracias, isto foi todo por hoxe. En esencia, non? No. Quedade que hai un gran concurso preparado, censurado, tamén pola dirección, debo decir. Non lle gustou as miñas preguntas, o Iván, pero tranquis, non vamos a ser... Teño que intervir aquí, sinto moito. A ver. Que veme escoitar Por agora, alusións. por gusto. A ver. Hola, son Iván, non me presentaron. Ben. Ai, bueno, ai Jesús, pois nada, veña, toca ti presentar. Que se Hola, Adrián, autopresente, ¿cómo estamos? joder, que- Hola, muy bien, muy buenas festas para todo el mundo, ¿no? Tú eres, tú Grinch eres, por este xersei que tras. A min encántame. Pasa que isto era o que tiña eu para traer, non? Unha camiseta do Papá Noel que puña que non é Nadal. Pero eu son moi festivo. A min Nadal, pois é noite boa, para quen non o saiba, isto é como o lugar que se grava tempo antes. Hostia, noite boa hoxe. Hoxe é noite Primeira noticia non sabía, Hoxe é noite boa, efectivamente. Que rápido pasa o tempo, é unha cousa. Con respecto ao concurso, por ilusións, don Eric, que preguntas te censurei? Podes dicilas ahora mismo, porque de Nadal non eran, precisamente. Bueno, pero eran publicidade necesaria. A ver, pois a publicidade necesaria, este momento de facela. Adiante. Mira, pois por exemplo, falaba nunha delas, a pregunta era é que non a sei agora, que plataforma galega que defende o idioma... Espera, que esa pregunta é merecedora de ser lida, pero que non entraba no concurso de Nadal, joder. Bueno, vale, pois fai tú a ver. Espera, é que a verdade que dixen, a pregunta é brutal. Que plataforma pola defensa do galego ten un catálogo de empresas que atenden en galego? A. Galicia bilingüe. B. Galicia cunilingüe. C. A Mesa pola Normalización Lingüística. Ou D. Correlingua. A verdad que a pregunta está... A pregunta... É cara ayuda, pero oye... cara ayuda. E a outra pregunta era que organización antiespecista galega precisa sempre xente voluntaria no Nadal? E cal é, Eric? Pero esa é de Nadal.
Ves? Ten a palabra Nadal. Ten a palabra Nadal, aparte sí. precisa xente, sobre todo no Nadal. E quen precisa? O sea, quen precisa xente? O Santuario Bacaloura, que ten unha tenda preciosa, que podedes encargarlle cousas. Non, en serio, fan unha labor increíble, teñen ali animais que rescatan dun montón de sitios terribles e sempre necesitan ou voluntarios ou cartos para reconstruir ou alimentar. Entón, nada, eu anímovos a que lle botedes un ollo á páxina web. Pois eso era bastante de Nadal. Claro. Iván, mira como Tú como eres o Grinch. Que estou aí. Eu non especialmente, non son tan grinch. Dime polo pinganillo. Hola, que tal son eu, o pinganillo? Moi ben. Pois, bueno, pois nada, vense un programa interesante un cuanto menos. Pois nada, pois mira, xa que estamos falando así de... Hai como un team máis navideño. Eu creo que estou un pouco no medio. Soy como Ciudadanos, vale? Que como... Entón non estás no medio. Entón estou xa, mierda. Joder. Entón estás desaparecida. Entón, máis ou menos o Muy Nadal, Eu no Nadal son un pouco desaparecida. Desapiring. Pero como que estamos aquí un pouco máis positivas, claro, a mí é que nombrasme a María Carey, que non me eu. Xa, bueno, se me vai la vida. Neste lado un poquinho así máis Grinch, pero seguro que somos capaces de decir pois algunhas cousas que sí que nos gustan un pouco do Nadal. Un poquinho. Veña, sí. Veña. Unha pincelada. A ver. Conchi, conta. Festa, por exemplo. Hombre, unha buena fiesta Por sempre. favor. É que xa solo festa, risas, ter que trincar aí alguén na familia, sempre hai alguén que toca, Pero eso é E que guai. tema pode ser? Pois calquera que lle podas. Política dicen que non, ao final acabaremos todos falando de sexo, non sei. É que todo depende como te poñas na mesa. Todo depende, ou a xogueta que queiras facer. Claro, é que eu, claro... Hola, de que antes Moitísimos sentes, xogos que se fan. Claro, é que eu teño unha... O sea, a teoría... Desviar temas, Navidad ou... Que sei, é que claro... Cambiar de actitude, No, eu a quero ver, festa claro, ahora. é que eu agora entendo todo, Que me porque dixo aquí, Iván, por Dios. eu estou preocupado por, seguro que saca alguén un tema que me encende, temas, e entón, todos os días. claro, pois está que encende os temas, bicho. Tú eres la cuñada. No, eu depende, eu manipulo moito para que vayan ao borrollito. Que lle den, para andar fedellando non merece a pena. No, a ver, verdade a mí que ese non. rolliño de que hai en Navidad que te poñer máis dulce ou así, no, a festa, claro, todo ano podémoslo facer, pero non. Pero non unha sei, excusa non lle perfecta vexo. para igual pillarte unha chea na cena e dicir, mira, pois está. Velo de outra forma. De tirados al río, sabes? Velo de outra forma. Eu que sei, tamén, eu sempre entro co rollo de fedellear que non. Entonces que non veña con historias. Pois E mira, sempre xa empezo como que inducindo ao borrollito. Eu sempre digo así. Pois mira, joder, Que vos pues parece? moi guai. Eu non son capaz, pero gusta. Todo está aquí. Sí, todo está aquí. O día siguiente titular, Conchi, en plan, agresión en una fiesta. Xa hai que agredir, bueno, non solo. Pero se hai que agredir, Pero podemos facer o xogo do polvorón, podemos facer o xogo do colacao, pode que se pode. Xogo do cola- eu de verdade moi perdido de estar, pero non coñezo ningún que deles. o do colacao é como da canela, non? Me imagino. Metendo os polvoróns aí, toman los polvorones, cómetelos cuñao, afojando. me ¿sabes? cajo en Dios. Un xogo da Mira boca. que borrollo. Aí, agora. Claro que sí. Se tes nenos ou nenas fan a actuación do cole, que máis queredes? É que hai de sí, que guai, todo. ves. É que non teño Son os que salvan, son os que salvan. Son, claro. sí, a verdade que son Eso non can. son os que salvan. Non un can, claro que sí. Son os que salvan. Ai, o co can fala. Flipas, Con canfada. Claro, can ese día fala. Sí, sí, sí. Encántame. E por aquí, a ver, Iván, que Que me gusta sí, era que che brona. gusta? Hoxe por hoxe, o turrón de chocolate, fundamentalmente. A min é algo que me apasiona, non sei por que non o venden todo o ano. Eu fago desde aquí un chamamento a Suchar. Que necesidade de esperar a estar fechas? Bueno, perdoa, pero o sea, que necesidade de esperar, pero en setembro xa hai turróns. Pero podía velos en maio, non pasaba Tamén, nada. é Quero verdad. decir, é unha cuestión de... Atemporales. Claro, é cuestión de distribuílos antes polos supermercados. Eu compráballos. Eu tamén. O panetone, os vos, os de chocolate, os que levan pasas son unha mierda, non vale para nada. El original. O Grinch. No. El original. No, no sí. queremos. Bueno, e os que levan estas frutas confitadas, Oh, con no. que non hai que no traguen. Ai, non, son horribles. Son asquerosísimos. Hai un panetone de pistacho ben rico no Spark. Sí, sí. Uy, Spark, sin no, K. Spark, anuncien se queren. Que non me anden con historia. Spar, Patreon. Ai, mira, aí está. Hai uns denaros para comprar panetones, pero sen pasas. Moi ben, que guai. Conste, cando era pequeno gustábame tamén montar o villancico no colegio. Ves? que mi má querida. Facíades
Claro, porque, a ver, eu iba ao conservatorio, entonces normalmente o que facían era collerme a min para acompañar ao teclado o resto da clase. Entonces facíamos voces, esas cousas moi divertido. Ahora xa non o podo facer. Como non fa cargatas, dificilmente. Bueno, sorprenderíaste. Todo está na imaginación. O sea, hai xente facendo música cos miañidos dos gatos. Teñen vos agudos, Increíble. Miau, miau, miau. E a ti, Eric, que che gusta? A min gustame chegar a casa da miña abuela e do meu abuelo e verlle as corbatas que teñen este ano as cadelas. Oh, cántame. Son preciosas, é claro. E eso, pois non hai moites peques, o sea, non hai de maneira presente, continua. Ahora vai a ver, porque a miña prima pois vai ter un bebé. Oh, que ben. Entón, bueno, pois hai que esperar un ano, claro. É que, Dios, de verdad, o feito de que hai que esperar tanto, eu... A ver, Toda a concepción. Rei. Podías ir xa, me cago en día para que É unha esperar 9 cousa. meses. A verdade Perdemos que a paciencia ata para eso, Sí, sí. Un tiempo de entrega fatal, Estamos acostumbrados a Amazon e claro, de repente Total, 9 total. meses para gestar, estamos de coña. Pero e a tua prima que pague o Prime, porque chega... Prima, por favor, en serio, paga o Prime. Ai, Dios. Entón nada, pois... Pois imagínate para ela o que ten que ser, sabes? Claro. Bueno, para ela, para todas as que Non me figuro, persoas que prima. teñen fillos que como ter fillos, que cousa, bueno. Isto para outro programa. Para o Nadal, non. Antía, e a ti o que máis che gusta ver? Pois mira, a min o que máis me gusta do Nadal é a cea que fago ca miña pandilla de amigos. Xurocho, é que encántame. É o que máis me gusta, xuntarme cos meus colegas, que ao final como vivimos, claro, cada un nunha punta da vida e do mundo, pois xuntarse en Nadal é super guai. A min encántame, pasa moi genial. Por min facía esa cena e non facía nada máis, logo quedaba na casa traballando. Unha pregunta respecto a isto. Tú cando falades con colegas, en plan, sí, xa nos vemos en Navidad, Nadal, xa nos vemos en Nadal, eso realmente quere decir xa nos veremos? Ou quere decir ímonos ver? No, pa min é ímonos ver. Para mí non, para mí. Para mí é unha destas cousas, mira, ainda onta noite estuve tomando algo e atopeime con unha amiga de da infancia. Bueno, que nos coñecemos que tiñamos 4 anos, ¿no? E vamos como 2-3 anos, cada vez que nos vemos dice, temos que vernos. La mítica. Temos que, e nunca hai maneira. Claro, E onte dixémoslle, temos que vernos este Nadal. A ver se é verdad. Claro, hai mensaxe dende aquí. No, primeiro culpable, bueno, estou botando a culpa a él. Pois mensaxe desde aquí. O Hai que sea, ver ver, presión. rapaz. Sabes? De todas formas, eu creo que aí, bueno, entramos, non quero dicir categorías, porque non é unha cousa de categorías, pero ao final de cercanía, sabes? Sabes que con certos amigos sí que podes dicir, vale, vémonos no Nadal, Xa. e vémonos no Nadal, e despois está a xente que te atopas que como... sí. Te No, voy a ver, tía, pero... ainda así, eu vexo colegas... Pero voute ver tajada e... Perdón, a ver, que isto non se pode dicir. Bueno, voute ver de festa... Hola, que tal? É normal, sabes? Pero despois eu creo que hai xente que realmente dis oye, Nadal, vémonos. Acabas vendo... Se non tes moitos planes sociais, pois acabas tomando unha caña que sempre se lle tomou. Aparte estamos moi festivos, que é o que dicía aquí a Conchi, Claro, eso, o que ahora- nos gusta aí facer unhas cañas, facer uns cafeses, ou o que sexa. Lembraderme de vuelve a casa, vuelve. Esa, acordadervos. A mí o que me pasa é que no Nadal eu vexo moitos compañeros que se marcharon fora a traballar. Ah, E claro. coincime velos, digo, ai, mira, siguen aquí. Están e mira con fillos, cotilleas aí, como Claro, cotilleas. mira que mal envejeceu. Claro que vos estades aí ainda nunha idade aí moi xoven, pero os que xa temos a niños e vemos como foron, solo nos vemos nestas datas. Mima. Claro, Sí, sí. Tío, vuelve pois a min a que casa, tamén, vuelve. a min agóbiame, porque digo, claro, tanta Por xente qué? que volve, porque de repente quere quedar todo o mundo, digo, pero tranquilizas bueno. o qué? Bueno, pero Tamén é aí hai verdad. que pôr límites. Ti quedas con quen Efectivamente. queiras. Na medida xusta é posible. Igual que nas ceas de Nadal. Tú podes dicir, pois esta mesa non a ocupo eu quen quero, o sea, poño eu a tamén, quen quero claro, na claro. mesa. Ah. Ti pos os amigos e amigas, non? Eu no... Xuntadervos, digo. Sí, no Nadal, sí. Polo menos, sí, somos... Sí. Para min é importante, guai. É como unha data que esperas todo o rato. Como, ai, que bien, este ano, que? Onde facemos a cea? Aí, o último día, sen reserva. Como sempre. Non, pero é Unhas pizzas do unha Mercadona. cousa que sí. Falando de... Non, que decías ti... que agóbiate, que cando hai tanta xente, tal, non sei que, é que é a cousa que diríades, mira, eu eliminaría isto da Navidade. Se poidera, se tivera unha varita mágica, agora que entramos na season Harry Potter, se poidera cargarme isto, me lo cargo. El discurso del rei. Guau.
Que sería? Dios. A mí o discurso dame igual, eu eliminaría o compromiso de ver a xente que hai personas que como que hai que ver en Nadal. Tía, igual, estou E digo, contigo. pues non me apetece. Non como a ti que non te están vendo. Oye, Enfócate. Efectivamente, non me están... Estou de Ojalá, acordo con efectivamente. eso. Estou moi Sí, de acordo é con que eu eso. creo que Eu Nadal, estou se é tamén. unha data especial e querer, pois terás que reencontrarte con quen ti desexes. E xa está, imagino, pero non, é así. Hai Sí. que ver a determinadas personas e tal, que eu, bueno, malas relacións por hoxe non teño, pero entendo que hai xente que sí. Entonces a min pareceme, bueno, un compromiso un pouco amargo. Non fai falta que teñas unha mala relación. Estou aquí decorando a miña taza. Que teñas unha mala relación en concreto, igual é que simplemente non te apetece. Dices que, verdad. pois mira, non teño eu a enerxía suficiente para ver a esta persoa que, oye, maravilloso, non teño ningún conflito con ela, Efectivamente. aparentemente, pero sí que igual, pois son enerxías, mira que case me todo o rato. Son enerxías que igual non me apetece agora aguantar, ou que non, fin, ou apetece me estar máis sola, sabes? Sí. Que Eu creo que teño outra cousa xa. Teño unha idea de erradicar a non comunicación. Eu realmente creo que hai que escribir unha carta. Hai que escribirlle a carta ao apalpador, ao pandigueiro, a quen tú queiras. Pero a movida é, erradicaría esta costumbre de comprar por comprar. De bueno, Conchi, que emoción, eh? a ver, Concha, a ver. Pillouma. A ver, a ti gustache a sorpresa en plan, unha vela. A para min gustan as velas, a verdad. A min regaladesme unha vela e eu son bastante feliz. En serio? Sí, a min A gustan min, as o de velas. comprar velas destas chulas tenme salvado de regalos a miña nai moitísimas veces, sabes? Chelo, por favor. Dios, pobre Chelo. Chelo. Un bico desde aquí, Chelo. Chelo, mereces máis que unha vela. Menudo fillo No, criaxe. coño, no, joder, vale. Tamén lle teño comprado outras cousas con el. Como un plato. Sargadelos. Dígoche unha cuidado. cousa. Hai regalos que permanecen. A miña abuela chegoulle unha vez por un Nadal un CD de Andy Lucas. Guau, Todos los días lo escuchaba. Mi abuela no coche, que me levaba ao cole. Andy Eu, Lucas. eu que sou unha persona pésima regalando. Pero pésima. O sea, son moi agóbiame pensar, e que le regalo yo a esta persona? Non sei que necesita, joder. Pois Sería mira. moito máis fácil, en vez de escribirlle a carta ao palpador ou ao reis ou a quen carallo escriba cada un, escribirlle a carta aos familiares e dicirlle, mira, necesito isto. Unha wishlist. Eu estou a favor desto. Desto, cada vez estou máis a favor. Falaba con meu irmão onte. Sí, onte. Onte. Aí está, o meu irmán. Falaba con él. Pensa que xa noite boa, fai unha semana máis ou menos. Vale. É verdad. Fai unhas semanas. Falaba con meu irmán. Iso outro día. Outro día de aquí al Imperio Bizantino. Pois eso, falaba de que cada vez a min gustame máis regalar tempo. É como unha especie de non te rías de mí. No, é verdad, parece un cliché. Rime pero de aquí al Imperio Bizantino, fíxeme. Claro que é verdad. Ai, pues, que Ese é o espacio temporal do outro día. Do outro día, do momento presente, fai unhas horas, ata o Imperio Bizantino. Pero continúa, que a risa era por eso, non por Circa. Pois regalar tempo, sabes? Pero hai xente que non che valora, Xa. Bumba. Bueno. Bumba. Pois No, entón no, é esa verdad. xente que se merece non regalarlle nada. Esta xente que dices, no, quero un regalo. E dices, pues tú aquí, hostia, que máis queres máis que terme a min contigo aquí neste momento? Con esta suerte que es. Enhorabuena por invitarme. E se non, jodedes vos. No, pero que é que é certo, porque eu dicía, joder, a min, bueno, pois evidentemente as economías son diversas e non sempre, non, é como tamén hai unha costumbre de hai que regalar Ai, que iso. e ten que ser de tal precio, non sei que, de repente dis, joder, pois igual a min que me regales tomarme unhas cañas contigo ou estar un rato vendo unha peli, pois váleme moitísimo. Ou aprender a facer algo xuntes, que me enseñes a encurtir zanahoria. Como? por exemplo. Estaba pensando neso ahora mismo. Oye, si a ti te fai sentir realizado, Eric, pues maravilla. Encurtir zanahoria. Mira, cando me dices esos comentarios así que te enfoque a cámara. Si queres, efectivamente, si queres aprendo contigo, Eric, a encurtir zanahorias. Eu non sei, fillo. Cenouras. Eu non sei. Non sabes? Non sei. Eu Pero, teño que aprender. Pero para que sirven curtilas? A encurtirse é para poñerse en bote, Para conservalas. e comelas, esas cousas. Así. Tamén, Claro. tamén se conservan Sí, sí. congeladas, tampouco é Bueno. necesario facer tanto. No, pero sí que sabe raro, así. Cada un ten que atopar o seu acougo. Claro. Entón, acougo, iso é como cando nos venden o Nadal dicindo hai que facer así, hai que poñer a mesa, hai que tal. Claro, non. Revolvete, Hai que fai o comer che dé a marisco, gana. logo non podo comer huevos con patatas. Chupallei no percebe por nós, se non tes percebe, non tes percebe. Ai, que ojalá. Eu son autónoma, eu o único que vou chupar son
O que podas. Fin de Hostias. trimestre. Mi má. O que podas. O que poda, vou chupar o que poda, é así, mira, Vai ir a misa só para comer Eu sobre que me esa, pobre. deixen. Ai, a misa, ese é outra, ojito. Ai, que O opinades que da tacas. misa do galo, perdón, é que me Esa- parece unha fantasía esa, la rave cristiana. Que necesidade hai de a misa pola noite? Quero dicir, Bueno. A mí pareceme genial. Que non a recorde A que verdad. escoite o noso capítulo sobre festas patronais, que falamos desta. escoitei. Así Pero me eu gusta. nunca fun á misa do galo. Eu tampouco, pero pareceme moi guai, porque eu a esas horas digo, a ver, vamos a ver, misa del gallo, tajarme, perdón, misa do gallo ir de festa. Pero sí Y que beber Seven Up. Sí que é un pouco rave cristiana, rollo. Os meus abuelos van felicísimos a misa do galo. Pero fíxate, os meus bisabuelos eran de misa diaria cando eu era pequeno, que ainda vivían os dous e tal, estaba ali en San Pedro, eran de misa diaria, sin embargo a misa do galo a ninguén se lle pasaba pola cabeza levantarse do sofá e ir pa misa cando estábamos xa tranquilísimo. Era como, pero vamos a ver, hostia, cristianos sí, pero gilipollas tampouco, Pero aí botan o botafumeiro. Aí no. Eu que non teño ni idea, como non fui non nunca. sei, como nunca na misa do Eu galo xa nunca Hai fui. sustancias aí. Sí, en Santo Estevo de Arriba teñen un botafumeiro fantástico para botalo todas as veces. Cando Sí. morre Me alguén fan encanta. así, botan fume, igual non ten que estar así para di, sabes? Pero quero dicir, bueno, para quen este escoitando isto no Spotify, estou facendo xestos cas maus, como un botafumeiro, ¿no? Pero digo, como cando morre alguén, tes aí esa movida que cheira horrible. Igual hai algún tipo de sustancia que invita a xente a querer ir. Antía puxo cara, non? É que Cheira non horrible. non teña nin idea. Non Mira que cheira levo unhas horrible. cantas mortes encima, pero nunca me cheirou a nada. Sí, cheira, Mira, cheira. disociación é pa diante. Eu botafumeiro. Disociación. É que eu botaría outro tipo de cheiro. Zara Home, ¿no? Zara Home. Ah, no, eu non estaba pensando neso. Sí. Bueno, pero estamos... No, mira, no, Zara Home. faime moita gracia porque está bastante compensada a mesa no sentido de esta peña falando aquí de sustancias, ¿eh? E un plan, bueno... Psicotrópicas. Sí, esta xente falando de comprar regalos, pero no... Igual hai criaturas vendo este programa. O apalpador existe, Papá Noel no. Pero Pandigueiro... Teño unha pregunta sobre isto, pero A ver. vou non deixar para o final de todo, porque teño aquí a escaleta. A ver se pensades que aquí imos improvisando. No, hombre, no. Aquí hai un gran traballo. Non, a ver, é verdade, hai ¿Qué es traballo esto? por detrás. Es esto jazz, Que no. este programa que sí que é máis festivo, amable, Chachachero. con toda a equipa e todo este rollo, pero tenemos escaleta. Sí, vou facer un inciso. Eu xa sei que falamos moito do Patreon, pero realmente eu quero dicir unha cousa. Eu estou bebendo dunha taza que ten sabor, vale? Entón, Iván, realmente esta taza está lavada. Esta taza... Está lavada, claro. Si vos fixades... A si que vos sabe, fixades... a que sabe esa taza? Sabe a algo, A tío, Navidad. pero A que non, te non, boca. non sei, pero o que quero dicir é que se vos fixades, eu levo toda, como se chama? Refregueina baixo o fregadero, como unha taza, con lo que se Pero hace pasache un agua, pasache estropajo. estropajo. Ah, bueno. Por el igual- morro. igual con Sabacho morro. fai. Vale, e o estropajo estaba limpo. Claro, esa é unha boa pregunta. Bueno. Meu fillo, pois, non Me sei. seguro teñamos. Non pasa nada, yo te tolero como eres, pero o que quero dicir é, se vos fixades, levo toda a Usted é un pouco temporada. paranoico. No, pero que non me gusta beber das babas de outra peña. Entón levo toda a temporada bebendo dunha taza que pon David. Hoxe, por exemplo, non pon nada, agradezco. David, non sei quién eres, pero O xefe do Penjós, a quen agradecemos estar aquí. profundamente. Gracias, David. David, David, non sei quen eres, pero síntome profundamente honrado no, profundamente Honrado, afortunado de beber da túa taza, pero colegas, non sei, estou aquí tomando posto do David, así que All I Want for Christmas es unha taza, Que sí, está en camiño merchandising, non te preocupes. Así me gusta. Gracias. Pues continuemos, perdón, que estoy... Pois eso, falábamos de que cousas cancelaríamos, vos cancelaríades algo? Eu a cantidad esa de agobio de regalos e esas cousas de ter que dar, pum, pum. Bueno, eu teño nenos na casa. E iso é horrible. Tens que chegar a un acordo con todos para que non viñan con 40.000 cousas. E despois, a ansiedade dos nenos. Están espíricos, as luces. Os Bueno, pero regalos, moito non sei dulce. que. Oh, Dulce e niños, mal. Bueno, os adultos igual, Tamén. Todos. Entón eu eliminaría un pouquiño ese compromiso de, igual que falabades antes o compromiso pois de quedar con xente que non te apetece, pois tamén o tema de regalos, un consumismo a min pareceme excesivo. Sí, sí, E parte que hasta non tes un can, parece que tes que hasta pedir préstamos para poder regalar que quedar mal, pois. Xa. Regala tempo, Inciso. mira. É que é guai, Unha o sea, hai pregunta. alternativas. Cando unha Ai, que criatura empeza a intuir que Papá Noel, ese invento de... Coca-Cola. Sí. Cando empeza a intuir que non existe esa movida, hai algún tipo de negociación ou de chanchullo conforme a mantén mi cabeza
O sea, me mantén mi boca cerrada, ou non? Quero Ele dicir, sabe, non se cree. Mira, eu era un neno moi inocente, vale? Sí. Era moi espabilado para algunhas cousas, pero para outras, bueno, moi inocente non, ele gustábame creer nas cousas, non? E teña así como unha e entón eu unha vez falei con meu pai, tuve unha conversación, estábamos meu pai solos e tal, e meu pai dixome que efectivamente os Reis Magos non existen, pero Papá Noel sí. Entonces eu deixei de creer nos reis sendo moi pequeno, pero todavía siguen creendo Papá Noel unha temporada. E lembro unha noite... por iso republicano agora, non? Claro. E lembro unha noite, a verdade que teño grabado debía ter non sei cantos anos, pero igual 4 anos ou así, ou 3, non sei. E meu abuelo Jerónimo, o pai de miña nai, estamos ali na casa en San Pedro, ali en Xinzo, e entonces dixo que foi cagar. Dixo que iba ao baño e iba a cagar. Moi ben. E entonces a min dixérame que Papá Noel iba a pasar esa noite pola casa, pero que eu non podía salir da cociña porque senón non me deixaba os regalos. Vale. É que creando traumas, tamén. Buah, flipas. A verdade que na miña familia tamén era moi creativos, E entonces a min eu estaba na cociña pola ventana mirando a ver se vía Papá Noel e efectivamente apareceu Papá Noel. Ai, non me digas. Apareceu Papá Noel, saludoume desde o patio da Non casa, me digas. fíxome así e eu... Oh, Dios, Papá Noel. E o abuelo non saliu de cagar, joder. Sigue no baño, non puido velo. E xa chegou o meu abuelo despois, perdiche este Papá Noel. E non me digas. Era ele, evidentemente. Dende ese día non lle falo ao meu abuelo por haberse perdido a Papá Noel. É que Adrián ten unha anécdota con respecto a isto, que tú negociaches cos teus pais o tema de querer ou non querer, non? Claro, a ver, eu teño unha irmá pequena, 5 anos menor que a min. Entón, claro, aí chega un punto no que eu xa me vou dando conta das cousas porque hai un run no colexio. Claro. Pero claro, eu tuve que ir polo vagini aos meus pais a decirlle, mira, eu empezo a pensar que isto que me contades non é o que é. Humildemente os digo que non se está sostendo. A min isto non me cuadra. A min o argumento caéseme. Pero claro, miña nai moi astuta dixo, a ver, tú verás o que decides creer ou non, pero se non crees nel non che vai traer nada. O tú verás, cuidado, Claro. Dios. Eso é unha amenaza, A partir de aí pasaron como uns aniños, un tramo de tempo, no que eu non había unha comunicación con respecto a ese dilema, no? Porque a miña irmá estaba aí, eu non quería decir, joder, que non existe, miña irmá. Son eles os que che traen as pinipón. Como te lo explico, Marta? Ata que chegou a miña irmá, bastante máis espabilada que a min, colleu un día na porta da cociña e dille, a ver que mira, non existe, mamá, papá, non me mintades máis. Eso miña irmá, eu estaba en plan, Con que edad? a miña irmá non o sei, pero máis pequena que a min, bastante avispada, dixo, Ya basta. Seguídeme regalando Esta mentira. cousas, pero non, tonta non soy. O Con Adri xeito, pois mellor. Moi ben. Cousas con xeito, que regalen cousas con xeito. Desde Sempre logo, piden desde cosas logo. novas. Eu dixen yo nun ascensor ao meu pai, papá, e os reis sodes vos. Escoiteino por aí e dice, pois sí. Sabes o que? É todo Pai, cun que talante, pa' que unha disimular. elegancia como ten o Iván aí. Papá, con esta voz, o neno. Papá. 6 anos, papá, teño que comentarche unha cousa. Vos sodes os reis. O pai de repente pasa a vida toda pola cabeza e que respondo ahora? Pois sí. Pois sí. pero meus pais sempre aproveitaron a mínimo aceno de facer que sabíamos, xa confesaban. Tío, Oye, que vos cuanto estades- antes mellor. Hai que ser honestos, pareceme moi ben. Vos É unha estades movida. pensando que quizás este programa están vendo nenos. Eu xa o dixen, pero claro, vos facedes o que vos dá a gana. Pero se empezache tú dicindo que Papá Noel non existe. Bueno, palpador sí. Entón, Vale, pais e vale. nais, sede responsables, non lle poñades isto. Poñemos No, un poñer un aviso existe. inicio. parental advisor Hai antes que poñer un aviso aí. O Claro. contrario No, a ver. existe, o que queiramos que exista. E que Spoiler. xogamos con eso. Que movida. Digo unha Dadevos cousa. conta, Claro que xogamos sí. moito coa imaginación. E o Nadal é xogar. Creo, unha das cousas mellor que poden facer os nenos e as nenas é xogar con iso. Eso é verdade, Non sí. vos parece? Tía Conchi, bótote, Bótote. sí. No, de que con Ah. V, con V. Ah, Toma xa, acabo de xogar. Tía, No. No, en serio, pero digo. está dicindo algo precioso. Fala con convencemento, sabes, de o Nadal, cale a miña cámara. Esta. A de enfrente, ahora de enfrente. Esa. O Nadal é xogar. Digo, que te voto,
Non, increíble. É que é verdade, eu Que creo xogan tamén os nenos eso. e as nenas a iso. Que pois que alguén che dice que non cree, pois é xente que te quere. Se envellecemos tamén un pouquichiño, pero eso podémoslo facer en calquer momento. Eu, se Bueno, vedes ahora montar votamos. algo aquí. Votamos entón con V. Quen está a favor de contarlle a verdade desde o principio? Quen está a favor de contarlle unha mentira e logo facerles chorar? A ver, eu prefiro contar verdade dende o principio e así quito a... Bueno, claro, que A ver, non eu teño creo que fillo. chorar ninguén... A ver, igual sí. Pero fala por ti, chaval. Bueno, Tú choras, hai chega, non te xente que dixe conta. chora, Como un cabrón. Sí. Ves, é que depende, claro. Non, Pero é que que eu me- sabendo, había cláusula, no, pero vai haber seguir habendo regalos. Sí, non te preocupes. Ah, Pois logo xa está. Claro, pero eu sinceramente preferiría como contarlle outra cousa, pero xa che digo que falo sen ter fillos nin querelos, pero sí que é certo que a min gustaríame que se fora de frente, sabes, en plan, o sea, a miña nena diría, por que non me lo contastes, tío, sabes? Porque é que che contan outra cousa, pois mira, hai esta historia, ou esta tradición, esta figura, o palpador, tal, non sei que nos canto. Que pasa? Que despois tamén te podes convertir nun grinchazo da hostia no cole. É que Sabes a que ver, movida, claro, é claro. que tamén é É que que unha moito me- depende de como cada un queira imaginalo, non? É que te imagínate, te mellor dices, pois vou por diante para dicirlle a miña nena, pero mellor a tua nena encántalle esa xogueta. Pero É que ti podes depende. crear outro universo Tú vaslle igual, dando, de- vas Pero así logo a acompañando, túa como nena- digo, Porque acompañas. pasa que despois vai ao cole Claro, unha pero, movida, pero entón pode gozar Acompañas- torturar a peña, A ver, eu, por exemplo, os meus nenos o que non lle entraba na cabeza era a chimenea. Claro. Como podía entrar por ella, eso Normal. aí xa... Eu ala, tamén foi o pensaba todo. porque no piso non había No, chimenea. efectivamente. Joder, e En aquí por entornos dentro, urbanos. me cago en- Pero no, aquí hai unha cuestión. O sea, eu estou a tope con que os nenos crean e deixalos creer. Non, que decir, joder, na infancia ao final dices tú, imaginación. Bueno, sí, imaginación tes e razón, tal, igual son unha pero Grinch que da se vida. dean conta eles. Cando che pregunten por facer aquí como pai de Iván, dice, pues sí, pues Pois é o que hai. É lo que hai, ¿no? E esta movida que che contei toda a infancia de non hai que mentir, pues Sí, xa, pero tamén no fondo é no momento en que cho conta, o que sí creo, vamos a ver, se o chaval cree, se o neno cree, joder, como pais, respetado un pouco as súas peticións. das Sí, en cartas, eso ¿no? é verdade, Porque eso é senón certo, ao eso é final é certo. como hijos de puta, o sea, por eso non me compraste esto, ¿no? O sea, o tema- o sea, que foster vos, que non foi Papá Noel. Claro. Foster vos que decidistes esto, no? O tema sería como, eu que sei, se de repente xa non chega a esa opción, sabes? Porque pois o que lle ensinas é pois xa que é outra cousa, que hai outras tradicións, Todo que está aí está. claro, se dende o principio si, se de repente o neno ven chegando e ti poste aí inquisitivo, non, igual eso non mola. A mí non me compraron a heladera esta que se Famoplay. La Famoplay. La heladera de Famoplay y no se lo perdonaré jamás. Manuela Carmena. Bueno, eso é outra, que sí, eso sí que se lembra, cando che traen os regalos que non queres. Total. bueno. Mira, eu recordo nas moixiñas que me trouxeron unha máquina de coser que me dan unhas ganas de tirar yo a todas as lías de... É que, mira que non recordo outras cousas, pero da máquina de coser rota, porque dali viñan regalos que outros non tal, eu, Dios mío, digo, pero por que queren esta máquina? Donde me viron que eu podo coser ca miña hiperactividade, poñerme aquí na maquinita, tic, tic, tic. No, eso é outra, sí, hai que escoller ben os regaliños a veces pouquiño, e consentir. Sí, ou Claro. o que Coñecendo a vexa que, persoa. Claro. que Eu vexa sou o que partidario quere. disso, das movidas personalizadas, en plan, bueno, eu recordo que me trouxeran carbón. Un ano quería morrer, xurucho. Carbón. Ai, a min gusta o O carbón. Ai, carbón me mamá. encanta, a min tamén. A min traemos Un casi rillo todos os nel. anos tamén. Mima. No, Un no. chíflame. No, pero era o único que había. Isto é buenísimo, outra anécdota, Adrián, a verdad que a tua familia dá pa moito, espera, porque isto é de traca. Isto é de traca. Hai unha nada, a ver, eu con tema de agasallos que non chegan ou que non podes pedir. Eu non me acordo que pedira, pero seguro que era algo pues, moi difícil de conseguir, que estaba agotadísimo ou que era moi caro. Entón, que fixo a miña nai que dixo, vamos a pensar, non lle vamos a arruinar a festa ao rapaz de dicirlle, pues non podemos compralo. Colleu e escribiu a ordenador unha carta polos Reis Magos na que me decía, mira, é que debido á crise do 2008, os Reis Magos tiñan todo invertido nos Lehman Brothers. Entón, No te crees. este ano o agasallo que Puta mala madre, fixeron un esforzo e trouxeronche este outro, pero que tú querías non vai ser. Pero con todo papo eu lendo eso dicindo, a mí que me estás contando, eu non entendo nada, eu son un cativo, eu quero o meu regalo, pero acepteino, eu collín e dixen, Claro, la crisis que moi jodida. ben. A Esas crisis que mamis. jodida, A que nai de guai. Adrián, a nai de Adrián chamase Estrella. Estrella non é a dos Reyes Magos neste caso, non? Que maldad, Dios mío. Non regaledes roupa aos nenos. Os nenos non piden roupa. Non piden roupa. Non a piden. Non queren, non É queren. como no, rollo, no, hostia, no. comprade a roupa, non sei, en febreiro, pero joder, para Navidad no. Eso. Non hai, Calcetín non hai que nada. necesidade. Eso No. a vos non sei se vos pasaba que que era como bueno, claro, o sea, que tiñades como nun
Papá Noel Reyes, non? E que era como os regalos de xogar noutro roupa, sabes? Ai. A mí Fan pasaba iso, isto. fan iso, sí. Pasame isto. Sendo a min, xa che digo, que o tema dos regalos de cativa dábame como bastante igual. No sentido de todo me valía ben, sabes? Non era así moi igual sí, claro que pedías, non? Eu o regalo que recordo que fixo moitísima ilusión, que non o esperaba ademais, porque tamén pois debía de estar agotado ou era moi difícil de conseguir ou tal, ou non sei se era caro, evidentemente era unha cativa, era el coche de la Barbie descapotable. Eso foi o único regalo que lembro que digo, buah, que movida, porque despois era, que queres? Dame igual, sabes? É Dios. como calquer cousa, está ben, non necesito, sabes? Hai un pico nos regalos de Nadal en toda a tua infancia que dis, esta Navidad. A mí pasoume ca Nintendo. Ese inverno que me trexeron o carbón, claro, meu primo e eu empezamos a chorar como dúas magdalenas, aquelo era. Entón dixeron, ai, cai un no pino fora. Tiñamos un piñeiro ali fora, e fomos, e había dúas caixas así. Entón, que eran? Dúas Nintendo 64. Oh, O que eu ali chorei, por favor. E claro, os nosos pais puxeronse a montar a Nintendo e a xogar eles, pero bueno, a ilusión fixonos. Que Ese é Classic. moito de meu pai tamén, o de xogar Sí, el do meu tamén. máis que a Play que a min tamén era moito de meu pai. Sí, sí. A ver se funciona, a ver se funciona. Dos meus tamén eu era moito de pedir xogos de mesa, así que me gustaban. Oye, moito vos os xogos. deixabaderlle comida aos reis. Eu sí. Eu Los sí. Reis Sol. Eu Os que reis. ali na aldea sempre dicía, pero hai que deixarlle, joder, hai que poñerlle auga pos camellos. E dice, beben no pozo, dicía miña. Non te das conta que os camellos teñen o pescozo longo, beben no pozo, joder. Que ben, eu sí que lle poñía tamén, Que pero creativo. a auga dentro porque non había pozo. En mi casa no, pozo non había. Pois sí, pois sí. A ver, así como variando un pouco de tema, todos sabemos, non? Que cando empeza o Nadal ou cando comeza o mes de decembro en xeral, as programacións da televisión, da parrilla da televisión é as mesmas películas todo o tempo. Entón, sabendo isto, cal credes que son as películas, o sea, top 3 de películas? Ou se tedes algún ritual, eu teño un ritual, por exemplo, bueno, igual ritual non é a palabra, pero eu sempre no Nadal métome unha maratón de Harry Potter e del Señor de los Anillos. Mima. Por que razón? Non sei, porque non é nada navideño. Sí, joder, pero, en Harry Potter a piedra filosofal é o Nadal en que queda Ron con Harry en un Hogwarts. día, claro, o sea, unha peli, o resto non, sabes? Pero Bueno, como sí. que teño esa movida. Entón, me, vos que no credes? money. Hai algunha peli, tipo, pois eu que sei, Solo en casa, por exemplo. Boa, tía, que xa Solo en dixeches casa, 1, todas. 2, 3, 4. Vou facer o inciso. Eu, na miña casa, sempre se ve, pois, o pequeno sempre ve solo na casa. E Harry Potter. Que pasa? Que Harry Potter, vou facer aquí un chamamento. Non se mire en plataformas, por favor. Ese señor xa ten moitos cartos, non quere máis cartos, non necesita, non sei cal a cámara. Esta, creo, esta. Sí. Non necesita máis cartos, J.K. Rowling. Descargainos dunha páxina que se chama Pero Os arquivos da Meiga, que está en galego. Dime. O botan na... Oh, que guai. O botan na tele. No, Todo en galego. Está os arquivos da Meiga. E está moi guai, decir, escoitar a Hagrid na segunda película, non na primeira, cando están ali na casa, está na illa aquela, decirlle, cala a boca, cacho trapalleiro. Está moi ben. Oye, perdón, podo facer un pequeno inciso rapidísimo Sí, con sí. isto? Están as pelis en galego, por favor, Galaxia. Podedes dunha puñetera vez pagar os dereitos e editar Harry Potter e a pedra filosofal en galego para que poida comprar os 7 libros xuntos, porque me dá cousa comprar do 2 ao 7. No, descatalogaronos, creo. Pois que compre, que paguen, hostia. Que paguen por Inciso. os Reeditalos. Galaxia Como- paga. Editalos, joder. Como se fixeron mil veces Levo en todas as anos, Sí. editoriais. anos detrás deles, porque eu linos en castelán e apetecía metelos en galego e son incapaz de conseguilo. Pois cotizan e se non que é flipas. Galaxia, pois non sei, Xerais, sabes? Aproveitade aí Galaxia a cousa, Xerais, eu que sei. pagade e pagade tamén o Patreon. En Wallapop solo hai o Podemos 2. facer nós. En Wallapop solo está o 2 e a peña está empezando a poñelos uns precios porque claro, están descatalogados. Inciso para darlles grazas a Carlos Callón, que era o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística cando hubo que insistir para que traduciran Harry Potter ao galego, e menos mal, gracias Carlos Callón por todo o que faz, pero de verdad, ya traducción de María Alonso Seis Dedos, que é unha locura, a das películas, eso de o torneo dos tres magos non é para miñas xoias, sabes? Pero ademais é que é un éxito asegurado. Absolutamente. Sempre foi un Reeditar éxito. o Harry Potter. Pues Non sei, pirateas eu creo que hai e xa un está. problema aí de dereitos. A verá, sí, será moi caro. Bueno, pois que paguen. Paguen, inviertan. Eu de pelis hai unhas de Nadal que me gustan, que é unha triloxía Nadal. Que non se Pero te non se me ve. Nadal. Perdón. De Nadal, que son las de Vaya Santa Claus. Vaya Santa Claus, Que é é verdad. un pai que non cree nada en Santa Claus, así como un oficinista, non sei canto,
e en Noite Boa como que pilla a Santa Claus no tellado, asústao, o tipo, o que Santa Claus cae do tellado e mátao, e el convírtese en Santa Claus. Sí que a Vinci, non daba eu vino conta. tamén. Este, non me acordo o actor, é un actor cómico así moi mítico. Non é Arnold Schwarzenegger. No. É un Allen, non sei que Allen, ou Nick Allen, non me acordo. Tim Allen. Tim Allen, correcto. E é unha triloxía, despois hai máis pelis, a primeira máis, destacable. Ai, verdad, non recordaba. E vos recordades algunha peli así que vos molara? Eu non sei se me funciona a televisión, que non teño nin idea se funciona. Nada, non somos nada de tele. Pero Argallamos por aí. E de nena, de rapaza, así algunha... Buah, que estou medio na Semana Santa, eu agora mesmo, que as películas de Semana Santa. Nada que a miña infancia. A miña era moi rara, por eso non me deu tempo. Eu andaba máis ao sacho en vez de tanto Nadal. Ai, criatura. Sí. Non che pasou nada, todo está aquí. Encántame. Imaginas de todo. a xente Sempre suele digo, dicir bueno, que non te echando para topar algún tesoro. Bebé. Ai, pois, Que sei, pode ser, todo claro. está que no que xogues. Por eso che digo, dalle a volta que un queira e... Eres xoguetona, que guai, Sí. gustame moita xente que xoga. Ese recurso. Bueno, se queres un A detector de ver, metais, avisa lle que- chamo. É verdade, A mira, imaginación. este sí que Non imagino. recordo ver, a ver si que eran estes festivais que puñan cando era na primeira, que todo o mundo baila, e que vai cantar Ai, por todo o mundo. favor. Noche E de coincide- fiesta. Telepasión, sí, ¿no? E coincideche. E noche de fiesta, efectivamente. Coincide o mismo cantante en Os sábados todas. se facía un especial en Nadal. En estou Nadal, moi sí, sí, inventando, sí. Bueno, que de Bueno, feito puñan xa non esa. Eu facendo. supoño que puñan eso na tele e pouco máis. Non... Eso era guai, como os programas de variedades. A min esa cousa gustame do Nadal moito na tele, os programas de variedades, en plan de cousas varias, evidentemente, porque son variedades. Efectivamente. Moi bien. Pois eu quero me liar a leches con esa peña, Porque sempre salen así como as vellas glorias, sabes? Non sei. Teño unha campaña Bueno, contra esos agora programas. xa menos, o sea, Agora E non, despois estaba falando dos 90. Claro, que os que nos pillamos nos 90, os 90 era droga dura, Era a droga televisión dura. dos 90 era Era droga de repente Azúcar Moreno, David logo Civera, unha vedete, Bertín Osborne. Bertín Osborne, logo Rocío Jurado, Rocío Dúrcal, despois pues, un grupo de baile, o sea, como Sabe, sen é que- sentido ningún. Claro, eu estou pensando, nos facíamos as propias nosas actuacións, éramos 4 nenas na casa, bueno, Ai, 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 deixábamos actuar e facer de todo, facíamoslle de todo. Bueno, eu era Musical. eu solo e facía actuacións igual. Tamén, ves, mira, prestaban. Con ganas de facer, eu son fillo único, neto único, bisneto único, me Mira, cago en Dios. o instrumento. Claro, Iván, seguro que Pobriño, tocabas... dice. Yo te abuelo iba a cagar, es que las tiro. Claro, E a pesar de eso non me traían o que pedían en Navidad, hai que ser Oh. tamén. Sí, sí. Pues claro, No, Estar pero mira, viva é unha cousa. eu a verdad, ahora son bastante Grinch, de feito a miña peli favorita de Nadal é a do Grinch. E son bastante Grinch porque, bueno, as familias ao final son complexas e todos sabemos que non todas as familias son iguais e ao final E a pois veces son non as hai, E a non hai veces ese a veces non ambiente. as hai, a veces hai discusións na casa, a veces hai conflitos, etcétera, etcétera. Entonces, ese tipo de cuestións ao final acabante xenerando pois unha certa animadversión co Nadal, non? Porque asocias o Nadal a situacións pois non demasiado agradables na casa, etcétera, etcétera, pero sí que é certo que teño moi bons recordos de Nadal na miña infancia. E unha cousa que si facíamos moito na miña casa, que tamén somos moi artistiñas e tal, era, joder, pois cantar e villancicos e esas cousas, e esa parte que así guai. musical, Sí, que sí que son as cousas así máis guais que lembro, non? Claro, é que ao final é eso, cando eres máis cativo ou tal, claro que hai cousas boas no Nadal, e claro que se disfrutaron seguramente, e inda ti gardas vos recordos, inda que seguramente tamén na tua familia nese momento, pois igual tampouco estaban vendo todo, sabes? Sí, sí, que Ou te non total. se cando- estaba, hai veces ou non se estaba. ou hai, a ver, outras circunstancias, ou mellor xusto pasan nesas datas e despois identificas as datas do Nadal con esa Efectivamente, angustia ou eso xa. que tu veches. E, sin E embargo- moitas veces eu que sei, por eso eu recurro moito á imaginación, pero en todos os aspectos da vida. Todo é modificar e intentar adaptar para que eso non sexa sempre algo negativo, tipo trauma ou que digas, oh, No, ou sei. simplemente tamén aceptar que tampouco te ten que aceptación, gustar a punto. Navidade, está guai, o sea, es que ás eh. veces de feito, bueno, era o Viva, seguinte que diferente. ia facer que querías dicir algo que interrumpimos. Sí. Non me acordo. Pero sí que está ben, bueno, vou ir eu por aí polo tema do Grinch, que a ver, inciso, está ben que a xente que creo que todo o mundo nalgún momento da súa vida ten movidas ca familia ou nalgún momento todo o mundo se plantea non ir en Nadal. A min pasoume, entón, eu recordo que a min costaba moito pedir, bueno, iba a decir axuda, pero
de decir de ir con colegas, sabes, con mellor sí, porque está como moi estruturado, moi de que ten que ser así, que tenche que gustar o Nadal, que tes que ir ca túa familia, como sair de aí, a veces es complicado. Non teñades medo a dicirlle a colegas, síntome mal con isto, podo ir a túa casa. Quero decir, é unha cena, sabes? Total, ao final tampouco cambia estou totalmente de tanto. acordo con eso. Empecemos a normalizar o tema de, bueno, pues É unha cena. sí, É que como- é unha máis. cea, é unha cea diferente, unha cea máis cuantiosa ou digamos máis, pero é unha cea. Logo unha cousa que me pasa a min moito, e iso se me pasou durante a infancia e a adolescencia e tal, é que eu sempre vía as fotos de Nadal dos demais, non? Sí. Mesas enormes así con 50 personas, 20 persoas, primos, os tíos, a familia, os veciños. Ti de repente Na miña 4. casa 4, claro, 4, bueno, pasa cando vivían igual. meus bisavós éramos 6, 7 conmigo, despois bueno, pues ahora, pues, o mellor esta Navidad pues somos 4 na casa, non? Entón, ese tipo de cuestións a veces tamén, bueno, non as leva ben de todo. Eso é o que me generou a mí tamén un pouco de rexeitamento cara a nada. É que porque tamén se idealiza moito. Totalmente. La Sí. ventanita E con a ademais, nieve, sí, e hai sí. moita xente E soa. ademais, mogollón, pero é que seguramente a maioría de xente, seguramente no Nadal, a ver, a xente que sí, que teña sorte, que guai, de que este estupendamente ca súa familia, que teña unha familia numerosa, pero a min pasame igual que a ti tamén, non somos poucos, agora somos menos. Claro, porque a E xente tamén, temos a que xente estar- tamén morre, sabes? Claro, e temos que estar separados para que eso, por exemplo, que a miña abuela non pase solo a Nadal, todo o rollo, non, cousas que aquí non interesan. Pero sí que é certo que como Bueno, pero personal é Está ben, político, está quero ben. dicir, que está sí, ben que falalo. político, pero Para normalizalas sí, tamén. claro, como pues, Sí, son situacións totalmente. que son desagradables, pero é que tamén estamos rodeados dun bombardeo de entre as redes sociais. É que é iso. E de entre que, claro, eu recordo, sí, cando non era unha as redes sociais tan activas, que sí que de repente pues decís, joder, a familia da miña amiga tal, que xuntanse 50, que non sei que. Eu recordo de ser adolescente e enfadarme moitísimo ca miña familia, pero de pollacos bastante gordos, de que é tristísimo, que eu non quero estar aquí, porque claro, bueno, porque a situación era triste, tío, é o que hai. Pero O sea, mira, independentemente non se sodes pasaba moitos nada. ou poucos, a cousa máis bonita que pode Nadal é pasar tempo coa xente que queres. Iso é así. Dende logo, Iso dende claro. logo. Tamén É ter- falando é o- cando era é o mellor, adolescente, é o bueno, mellor. pues, É ter que recoller pouca louza. compáraste. Pero sí que maravilla. é certo que tanto bombardeo que recibimos nas redes, na televisión e tal, non sei que, cando eres, ahora xa non, pero cando eres máis adolescente, pois inevitablemente comparas, non? E dices, Exacto, Hostia. tamén dicía, cando era Claro, adolescente, efectivamente. a min agora mesmo, bueno, pois bombardeache, e tamén pode causar malestar, porque Sí, de repente claro ainda que que ti, eu agora pois con 31 anos, digo, bueno, é o que hai, tío, teño outras cousas boísimas, ou agora teño outra familia que, por así dicilo, pois máis de amigos e máis non sei que tamén son familia, que tamén me recollen, ou o que sexa, ou paso isto, ou doulle menos importancia, pero claro, cando eres adolescente, ao final a comparación é brutal, e eso, e que ainda así agora tamén che pode molestar. A min, honestamente, sí, a mí as lucecitas de Navidad a min encántame. A mí o Nadal en sí está guai e pareceme festivo, porque ao final é unha celebración máis e gústame, igual que o Entroido, igual que todo, pero sí que moitas veces digo, guau, cuidado, aforraríame a metade do Nadal. O sea, Total. Hai que xogar que son xa vamos cortiños de tempo, Bueno, hai que tranquilo, un minutiño, pero inciso, a xente que teñades esta circunstancia de pois, que vos Exacto. falta alguén na casa ou que estades tristes ou que sea, que saibades que en Ourense na Galleira organízase unha cea o 29 de decembro, miradelle as redes, eso, pois, audita ser pa xente do colectivo, bueno, quero decir, pa quen vai. Claro. sí, e Cada hai quen- alternativas, seguro que hai tamén Claro. máis alternativas de que tamén bueno, pois o que decía Iván, non? O que decías ti, perdón, pedir que, oye, síntome incómodo, Claro. quero, Claro, Oye, todos e estamos aí tamén as dispostos. institucións públicas, bueno, xa sei que a este concello pedirlle algo é complicado, pero Home, despois das que lle pegas, meu. pero as institucións públicas está guai tamén facer unha estrategia para o Nadal, guai, bonita, que non solamente sexan os comedores sociais, etcétera, senón das propias institucións para a xente que vive soa. Totalmente, Hai moita sí. xente que vive soa, que non ten ninguén con que pasar o Nadal e, hostia, está guai eso, non? Está moi ben, porque bueno, o que falábamos, que parece que estamos todos na obliga, non? De, non, é o Nadal, e tes que estar tal, e como, bueno, hai alternativas tamén para xente que debería de haber máis. E debería haber máis, E dende as efectivamente. institucións, efectivamente. O sea, as entidades privadas, claro que traballan por isto, e grupos de persoas que fan esa labor social como na Galleira, pero que molaría que tamén dende arriba se dixera, mira, pois É o que tiña que ser. recollamos a todas as persoas que bueno, que nestas datas que son complexas, pois
pois teñan un oquiño, sabes? Nada, bueno, moitas gracias pois as persoas que fan un esforzo, non? Sí. Bueno, pois por manter a máis as criaturas. Total, pero- claro, que un curre, É que A un xente- curre, o sea, ojito. moitísimas gracias Hai a xente xente que o que vive a son- tope, que ese son xeniais. Ese ambientar todo e tal é unha locura, hasta Xa. can leva diadema dos renos, Claro, claro. Vai pasar moi ben ainda buscar o musgo para facer o Belén. Mítico, mítico, mítico. Ibas, claro, que no inverno chovientos ibas ali nós tíamos un almacén, íbamos ali, entón collamos o musgo para que non se rompera e tal, para poder facer montar o Belén na casa, o papel alba para facer o río. El río, es verdad. Agora se non che As deixa, agora veciñas- veñen e danche con musgo, diño, chup, deixo aí, patrimonio. Está dentro da miña casa é o meu musgo. Meu patrimonio. No, teu musgo, mai musgo. Bueno, chavalada, a ver, ahora que estamos un poquinho de Ai, chavalada tristes, gústame. A ver, ahora imos facer un concurso destes que nos gustan a nós, verdad, director? Por suposto. Veña entón. Pero eu diría de facerlle cada pregunta a unha persona, porque senón é unha locura de resposta. Sí, claro, sí, Senón- vale, bueno. Senón, Quen quere primeiro? Facemos Eu un non me vou rebote. coscar. Veña. Veña, se non rebote. Un solo, porque senón é un pouco lío. Veña, a ver. Eu podo rebotar, non hai Póñame ese así. comodín, o de rebote. Eu non entendo Paso ben a o que pregunta, dixo. eu tampouco, Eu pero tampouco. bueno. Bueno, Por non lle faz caso, tú tira como para pasa diante. palabra. Pero, a ver, o que dixen é que farlle unha pregunta a Conchi, e se Conchi non acerta a primeira vez, hai un solo rebote. Xa está. Vale, veña, Oh. perfecto. Non é tan complicado. Procedemos entón. Número 1. Que primo da árbore de Nadal caga agasallos se lle pegas? A. O tío de Nadal. B. O cosí de Nadal. C. O cuñat de Nadal. D. Basavi de Nadal. Ai, están aí, mira. Aí o tes. Ai, hostia, non arbía. Pues Xa non me acordo da primeira, pero están aí Ya. diante, joder. Está para Conchi, veña. Conchi. A quién le envío la pregunta? Vou dicir o cuñat de Nadal. Al Ese, cuñat o de Nadal? de Nadal. Non é verdade. Incorrecto, rebote para Antía. O cosí de Nadal. Incorrecto. Hostia, pero non teño Calé? ni idea. O tío da Nadal, que é Ah, o unha tío de tradición Nadal. ali en Cataluña e Valencia, que é un tronquiño que lle pos un gorro Sí, eso sabía, pero e non sabía cantan como. movidas e É pegalle o un pau. cagatío que lle Eu chaman. digo, Claro. Cagatio. claro, non sei claro. que, sí que Bueno, lle cantan e tal. Con un tic e todo, increíble, moitas gracias por estes gráficos tan increíbles. Bueno, nada. era cuñat, dicindo cu, o mellor como caga. Dios, encántame. Perfecto, segunda pregunta, Antía, esta vai para ti, a ver. Veña, vai. Como se chama a bruxa italiana que agasalla a cativada polo Nadal? A. Bifona. B. Befana. C. Binomia. C. D. Machecosa. Ma que cosa. Machecosa. Machecosa. Macheco. Outra vez, sí, no, esta pregunta... Mache cosa, tamén lle pegan. Non a fixen eu esta pregunta, verdad? Befana. Correcto. Befana, a bruxa Befana, efectivamente, un personaxe así moi peculiar. Hai máis peculiares, pero non, vémolos agora. Veña. 3. A Bella do Monte, prima do pandigueiro, como lle gusta Espera, chamar, aí, ese. como lle gusta chamar o Iván, que non lle gusta que diga palpador. Unha palpadura que é turbio de carallo. Sí, Bueno. Esta bella agocha os agasallos polas casas de León. En que lugar? A. Na corte das vacas. B. Ao lado da lareira. C. Debaixo da cama. D. Na fonte. Iván Olmos. A ver, eu poñéndome así no lugar do pandigueiro, bueno, da prima do pandigueiro, o mellor sitio é ao lado da lareira. Non? Ao lado da lareira. Rebote, coño. Incorrecto. No. Como É non? correcto ou incorrecto? É incorrecto. Incorrecto. Incorrecto, Rebote incorrecto. para Adrián. Xoga tú tamén. Adrián, claro. Veña. Pois eu tiña posto aquí, porque como vou poñendo os tics, pois tiña posto agora. Eso é trampa, joder. Pero non a sabe, el non sabe as respostas. No, eu vou colocando os tics e despois xa cando sexa. Eu diría debaixo da cama. Incorrecto. Incorrecto. Pois Na entón corte, queda- chavalada. Na corte corte das das vacas. E se non Toma tes, ya. apáñate. Toma Bueno, ya. increíble, estou flipando con ese gif, de verdad. Bueno, 5. Buah, encántame, tío. Para quen non este vendo no Spotify, pois estalle poñendo tic a opción correcta. Vamos, o seguinte programa de o que? Un concurso. Hombre, 5. Encantaría. Segundo a lenda, cal destas personaxes lle axudou os Reis Magos no seu camiño a Belén? A. A cabra Joulupuki. O Yulupuki. Yulupuki. B. A bruxa Befana. C. Papá Noel. D. O lenchero. Para Conchi. Non foi o burrito sabanero, non. A cabra. Foi a cabra. A cabra Julupuki. Tiri, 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 tiri. E Foi unha é cabra. incorrecto, rebote para Antía. Oh, en serio? Oh. Pues, o lenchero.
Incorrecto. É a bruxa befana. Ah, estaban Bueno, todas a toma. bruxa. A bruxa estaban todas. Estaban Sí, todas. estaba- pero, Estaban Oriente, pero non estaban- era italiana, a ver, aclaremos. Isto que facían Sí, Belén aquel día. Según Alén, no, eles pasaron por Italia, axudou, non sei que. Vamos a ver, non vale. pode ser, isto Di non, a lo lenda, siento. di a lenda. Vamos a ver, non, se veñen do Oriente non poden pasar por Italia. A mí non joder. me contes. Se veñen do Oriente cara a Belén, Pero de paso que Italia quédalles a dermán. Deixan así, por o que sei, non me contes. Bueno, a mí fixéronse milonga. aí un interrail. E a cabra Acabaron Yurupuki en é a que Italia. dá os regalos en Finlandia. Me A cabra encanta a Yurupuki. Unha cabra. esa, encántame. Guai, igual E eu rexenon do encantan exército as por eso. cabras. A mí chiflanme. Veña, seguinte pregunta. Veña, sete. Para Antía. Segundo documental, Zeitgeist... Bueno, isto alemán non sei. A ver, é bastante sensacionalista, non é un documental serio. Cal é a orixe dos tres reis magos? A. É a Santísima Trinidade. B. O ceo, o inferno e o purgatorio. C. 3 estrelas. D. Ningún é correcta. A ver, a min encantaríame que fora a máis turbia de historia. A ver cuál es cuál. Pois non sei, entendo que, que 3 estrelas, non? Moi ben! Joder, Correcto. Moi ben, efectivamente. Merquei os agasallos para este concurso e me los voy a llevar. Antía acerta as dúas, non? Sí. Ah, mira Que lo peta. Sí, ela. Son destes regalos para ti, Pois efectivamente, hai unha estrela que se chama Estrela Sirius que representa a Xesús. Entón están 3 estrelas no cinto de Orión ou de por aí, bueno, non sei. Entón, son os 3 magos. E logo, o sol está quieto, o sea, ponse no mismo sitio, por eso estaba como muerto Dios. O sea, Dios era como o sol. xa me perdín. Do 22 ao Non sabía 24 de decembro, o sol ponse sempre, o sea, morre no mesmo sitio. E logo, empezan a facer máis grandes os días a partir dese día. Por eso, Dios estuvo morto 3 días e resucitou. Comprendes? Era todo mentira. Todo. Non ves imaginación, Bravo. botalle imaginación. Ahora todo encaixa. Ahora todo ten sentido. De Ese sí que repente. imaginaron ben. No te lo dicen en la misa del gallo. Seguinte esto. pregunta para Iván Olmos. Seguinte, 8. O aninovo chinés cae o día de máis próximo, o día equidistante entre o solsticio de inverno e o equinoccio de primavera. A. Lúa chea. B. Lúa minguante. C. Lúa nova. D. Lúa crecente. Sí. Vamos a ver, o día da noche cae no día de máis próximo o día equidistante entre o solsticio de inverno minguante, clarísimamente. No. Incorrecto. Rebote para Adrián Reis. Pois vou decir Lúa Nova. Moi ben. Toma xa, Bravo. Dios. Zona nova. Día D. Día D. Pois eso é todo, chavalada. Ese foi o concurso do día hoxe. Ben! Bravo. Xa está, non é máis. Sí, non queda... Eu? No, a min censuraronme, No, a ver, esta saltouse, mira. Cal me saltei? No, e esa escribíchela tú, Ah, sí. Veña, Ai, a 4. A ver. veña, última pregunta. Pois estuvache ben agudo, Para este Adrián Reis, para Adrián Reis. Veña, Adrián, para ti. A que carboeiro xigante lle fan un pasarrúas para acabar... Dios, a miña letra. Parezco... A ver, bueno, se acabou el pleno ya. Mira, que o podo hacer aquí. Eu Aquí non te o lo leo, enfrente, teño mira. que A ver, facer a así. que carboeiro no monitor. xigante lle fan un pasarrúas para acabar prendéndolle lume? O apalpador, o tío da Nadal, o lenchero ou o Selnick? Vou decir, solo porque me gusta sonoramente, o lenchero. Efectivamente, chaval. Correcto. Toma, jolín. Empate, Adri. Vai agora. Empatamos. No, porque el fixo 3, creo. Non porque fallou. Unha. Fallache unha. Sí. Ah, correcto, por mira, Antía Vidal e Adrián Reis. Pero gañamos os dous. Vale. hai acordo. É que divertido. Aquí hai acordo sempre, claro que sí. Vedes como se pode xogar? Ao final acabaderonme dando a razón. É Hai que verdad. xogar. Hai que Mira, xogar. xa se olvidou se o Nadal fun, e todo. Pues mira, Claro. o importante é xogar. Eso. Montai un xogo da oca e Eso facedo do dende polvorón. Ainda que sea unha partida de tute, o importante é xogar. O que me gusta fungar a min. Yo do amigo inservible, regalai vos cousas que xa tendes na casa que non vades O usar. amigo inservible. A mí parece super guai eso, inservible. Ese embola Non o moitísimo. conocía. Mira, eso faz cenas aí, cada unha leva, envolven. Bueno, fixe unha cena na que cada unha envolveu hasta tazas dunha boda. Bueno, non vos quero dicir o que apareceu por aí. De todo, consoladores xa usados, que non usaban, Ai, cada por un favor. que deste... Maravilloso, pasamos unhas risas estupendas. Ai, E hai todo que é rir facer un esto. pouquinho. Pero Podemos entón, facer isto en que no, consiste que? o amigo inservible? En comprar cousas inservibles ou No, en regalar tú tes na casa cousas cousa que, que tú non tes che sirven, que tú tes na casa. efectivamente. O sea, o amigo inservible para desfacerte de la mierda, mira, básicamente. houbo Muy anda- ben. Pasar ya outro. Pues Pasar mira, ya outro. Como la vida misma. Vámoslo facer po especial de Nadal. Por Que favor. si sale o especial de Nadal, ainda estamos planificando, sairá mañá. Cando está vendo isto, pues será o día seguinte. Entonces, amigo inservible, pues iba podemos facer. A mí me parece Pues super Ah, como guai. especial de é Nadal. increíble. O día Ai, de Nadal, pero- isto noite Sairá, boa. esto noite bo. Ah, amigo. Polo tanto, mañá Feliz Navidad. Bon Nadal. Feliz Navidad. Non es nada gallego. Bon Nadal.
Feliz Bon Nadal. Bon Nadal. Merry Christmas. Bon Natal E Bon Natal tamén. Exacto. Joyeux Pois- anniversaire de... Joyeux Christmas. anniversaire. Merry Christmas. E algunha máis? Merry Christmas. Joyeux Noel. Joyeux Noel. Pois eso, mira, ao final que conclusión sacamos desto? Que primeiro que hai que xogar moito. A xogueta. Que hai que xogar moito e que canto máis o xoguemos, máis fácil vai ser para todos, que eso, que o importante tamén é estar ca xente que ti queres. Por supuestismo. Tanto de querer de amor como querer de apetecer. E que eso, que hai alternativas para as persoas que estén en dificultade ou que para eles estas datas sexan complexas e non moi agradables. Sempre hai xente maravillosa disposta a axudar gracias a xente, non? E gracias a E que como disponibilidade. sociedade nos acordemos da soidade, que hai moita. Exacto, Totalmente. e como isto é máis importante, sí, Eu creo que haberá máis co tempo. Ai, por Exacto, favor, que que nos triste. acordemos de que son datas no que se invita moito a estar acompañado e moitas veces Busquémonos, non se pode, aí así está. que buscarse, e Sí, boidase sí. se pode. E se non se pode buscar, bueno, pois fagamos o posible por acompañar eso. Eso. Porque Tamén- ás veces tampouco temos as ferramentas para poder sair Tamén. desas movidiñas. E deixémonos axudar, deixémonos axudar. Eso é Eu sempre digo, maravilloso. digolles sempre aos meus colegas e amigos e persoas que me atopo que igual están tal, é como molestade, filliños, molestade, hai que molestar moito. Hai que molestar máis. Efectivamente. Hai que molestar, porque moitas veces non molestamos nada e agradecese. Así que, nada, pois pues, con máis, como que xa. Moi bonito este especial, a Oye, ver. que vou marchar a Cancún, como non me gustou a Navidad, pois yo vou para lá. Oh, que sorte. Que va? É bisiesto. A imaginación, A Antía, a imaginación. imaginación, me vou a ir a Cancún. A Cancún. Mira, vedes isto? Porque nos da ilusión tampouco vivimos. Gustaríanos, pois non sei, ter Unha taza que poña o meu nombre. Por exemplo, ou limpa. Bueno, O de limpa, cousas- eso dependerá de ti. Pois cheira rara esta Aquí non auga. temos personal de limpieza. Bueno. Que chegamos hai que limpala. Pois moitas Nós gracias. que temos manciñas para facer as cousas, é lo que Efectivamente, problema hai. Non podo manchar esta camisa, E despois, pois, ai, Jesús. Ai, o señorito. El señorito. Pobre, pero nada, eso, el Patreon. Hai que pagar autónomos. Cala, anda, Cousa. cala. Vale, e se non, pois mira, eu poño o meu número aquí ao lado, cededesme bizo, e que nunca vou procesar. Un 20% vai para o que? E o resto para mi puta santa, para pagar el IVA. Bueno, é igual, o caso, é eso. Colaborade. E nada, pois un placer, como sempre, Non mancarse, pasalo ben. non mancarse. Seguro que cando se estés transmitindo isto estamos chorando por teléfono en plan, sabes que me dixeron na cena? Entón, seguro que pasamos Podedes directo dicir o xiste mítico en Zona Nova, vémonos o ano que ven, non? Vémonos no Veña, 2024. vémonos o ano que ven.